Ola, son Toño Núñez, nacín hai xa medio século nunha pequena pero fermosa vila luguesa, preto das terras de Asturias a León, que é na Mesura. Ainda que de pequeno criei-me ata os 5 anos, máis ou menos, nunha aldea en Vilameixide coa miña avoa Carme. Esa aldea penso que tivo moita importancia a nivel de material literario para min na miña escrita posterior. Pois un neno da aldea, galego falante, que curiosamente escribín os primeiros poemas ou escritos que para mí naquele momento eran poemas en castelán. Algo natural tamén se pensamos que tanto na escola primeiro como no instituto despois fun alumno monolingüe en castelán. A verdade é que eu non podo dicir como a maioría dos escritores que fun un gran lector, nin o son aínda. Penso que a razón de máis peso que me levou a empezar a escribir e a continuar despois escribindo o pouco que eu levo escrito foi unha necesidade de fondo de sacar para fora as vivencias e os sentimentos máis íntimos, así como a xeito de liberación. Eu de neno e de rapaz e de mozo era moi tímido e acomplexado, tímido ainda sigo a serlo, non? Esa timidez facía que nas poucas conversas nas que me atrevía a participar nunca dese dito o que eu quería, nin como quería dicir. Entón deixaba en min un grande sacouco, producíame moita frustración. Penso que iso levoume a refuxarme no papel, porque o papel nunca outaba a miña capacidade expresiva. E así foron nacendo os meus poemas nos que, conseguía dicirles a rapazas todo aquilo que a cara nunca se creía quen de dicirles. Outra razón que tamén penso que é importante é a necesidade de imitar a aquelas persoas que facían algo que a min me resultaba especialmente significativo ou atractivo. Entón, pois de novo quixen ser futbolista, cantante de orquestra e tamén escritor. A verdade é que fui un lector tardío. Eu de neno nin lin contos, nin ningún tipo de libros, porque nin na casa, nin na aldea, nin na escola sequera o sabía. Na escola eu lembro aquela gran enciclopedia do saber que era a Enciclopedia Álvarez e moi pouquiño máis. Entón, as primeiras lecturas fixenas en castelán, que foi novela cando andaba coas vacas. As lecturas xa máis serias en galego penso que non chegaron ata os últimos anos do bacharelato ou mesmo xa facendo magisterio. Daquela, pois, ler a Rosalía, a Coros, a Pondal, ler a Castelao, a Celso Emilio, eu que sei, ler a Fole, a Neira Vilas, etc. Supuxo para min unha gran descoberta e tivo moita importancia que, por un lado, despertou en min esa necesidade, esa de emulación da fala, e por outro permitiume descubrir, concienciarme de que o galego non só servía para falar na aldea, o galego servía para algo moito máis importante e a min servíame para sacar de dentro, para expresar todo aquilo que eu levaba dentro de min da maneira máis fermosa e auténtica que eu sabía. Teño que dicir que a miña produción escrita é escasa e a maior parte do pouco que teño publicado son contos para nenos, para primeiros lectores. Quizáis, por un lado, porque fixenme mestre de educación infantil e o feito de traballar cos nenos levoume a escribir contos para eles. Tamén o nacemento das nosas fillas foi un feito moi importante, posto que escribir contos para elas, a verdade, foi unha experiencia moi fermosa.